chico de enfrente que estaba siempre. El que estaba ahí en la cocina. Hombre, tías, ahora se cuenta ahora. Eran todas las fotos iguales. Aí. Muy ben. Bueno, pois moitísimas gracias por achegarse aquí a esta Casa do Concello da Estrada, porque, bueno, podemos ternos a coñecer, pois a inversión que vai a ter, pois estas necesidades que sempre somos esa administración máis cercana, que coñecemos as necesidades de primeirísima man, e son moitísimas sempre as que nos chegan, como a cercanía que presumimos a administración local en xeral. E, bueno, pues creo que é indispensable que haxa esa colaboración que fixemos gala en este pasado lunes coa inauguración da pista de atletismo e que, bueno, pues co froito da colaboración de diferentes institucións e diferentes competencias e que moitas tamén son as necesidades que teñen as diversas institucións supramunicipais, pero que sepan escoitar e ter a sensibilidade de que este é o momento da Estrada, que a Estrada está nun momento pois dulce no que ten que ver con proxectos e que outras administracións pois aposten por nós, pola Estrada, polo Concello da Estrada e polas necesidades que nos supoñen aos veciños e veciñas da Estrada, pois fai que, bueno, pues que nos felicitemos en ese sentido e que poñamos, bueno, pues poñer os datos encima da mesa para que vexamos do que estamos a falar. Sobre proxectos directos no Concello da Estrada con nome e apelidos, o orzamento tipifica 3 proxectos directamente. Por un lado está en educación o Colexio Pérez Biondi, ese centro de educación primaria que vai a recibir nada máis e nada menos en este ano unha obra, unha inversión directa de 1 millón de euros. 1 millón de euros tanto para mellora do seu aillamento, da súa confortabilidade, co material de incorporación co material nas diferentes cámaras de envolvente do edificio. Ese millón de euros tamén é para a coberta, para o cambio da coberta de todo o edificio, que son un total de 2.500 metros cuadrados, e tamén para a instalación, para o cambio da caldeira de calefacción, a caldeira moi antiga, de gasóleo, que vai a pasar a ser unha caldeira de biomasa, ademais de melloras en accesibilidade, como a instalación do ascensor en este edificio en concreto. É o edificio, o colexio, con máis número de alumnos xunto co CEI de Figueroa, e, polo tanto, pois, é unha aposta importante. O CEI de Figueroa xa en outras anualidades pois, tivo unha renovación moi importante, e agora pois, é o turno deste colexio que xa desde 2009 pois, recibiu unha inversión de 1 millón de euros para a renovación de todas as carpinterías e agora pois, recibe 1 millón máis para todas estas melloras de accesibilidade, para as melloras en eficiencia enerxética, para melloras en cuberta e para melloras en diferentes aspectos internos da organización que propuxo a Comunidade de Ourense. Por tanto, en educación, mellora directa con 9 apelidos e unha inversión moi importante en un colexio moi importante para a nosa comunidade educativa. O edificio judicial este vai a ser o ano 2025 na que materialicemos esa aposta pola sede judicial na nosa comarca, pola Estrada. Non solamente vamos a ter un edificio con 2 salas de primeirísimo nivel, senón tamén vai a ser esa mensaxe que vamos a trasladar de que a Estrada vai a manter esa sede judicial. A aposta que fixe Xunta de Galicia, que a sensibilidade de que tiñamos 2 xulgados cando se duplicou a sede judicial por necesidade de demanda, de xestión de carga de traballo, e unha vez que se duplicou, bueno, pues estaban de forma provisoria en un edificio municipal, o cal, bueno, pues ese edificio era, bueno, pues un parche, unha forma provisoria, hasta que pues, a Xunta de Galicia pues, tuvera pues, esa renovación que chegou da manda entrega da xestión pues, dos terreos nesa zona de servicios que temos na zona da Baiuca, e que a Xunta de Galicia pues, invertiu preto de 3 millóns de euros, os cales pues, dota para rematar esa obra en torno a 1.745.000 euros para finalizar en estes primeiros 6 meses do ano esa obra de remate desta sede judicial deste xulgado que vai incluir pois, o número 1 e o número 2 que agora mesmo existen e baixo o mesmo teito e ademais cunha inversión que moi prontinho vamos a poder desfrutar tanto pola mellora na comodidade para as persoas que traballan ali como tamén pola mellora e o agardo que tamén do servicio pola confortabilidade que ali se sustente con este novo edificio. E despois, bueno, pois a estrela que convirte este Concello da Estrada no Concello con máis inversión
de toda a Comunidade Autónoma de Galicia. Os que somos representantes de todos os cidadáns estradenses só podemos presumir e poñer en valor de que somos ese concello que tipifica o orzamento da Xunta de Galicia en perto de 30 millóns de euros directos para invertir na estrada e parte desta aposta é ese segundo treito da AV59, ese segundo treito que costará en torno a 33 millóns de euros, pero que xa a Xunta de Galicia especifica como inversión para este ano 2025 23,1 millóns de euros. É unha inversión moi importante. O que vai a facer a Xunta de Galicia neste primeiro semestre do 2025 é licitar o segundo tramo que vai a chegar hasta o Rollo. Por lo tanto, temos en execución ese primeiro treito que chega hasta Pontevea, e tal e como prometeu o presidente cando se chegou a esta Casa do Concello, é que non vamos a parar e na medida na que estamos traballando, executando a obra para facer ese segundo treito, non hai non hai segundo treito sen o primeiro, está en execución, e aproveitando a execución destas obras, pois a Xunta de Galicia neste primeiro semestre vai a licitar esas obras xunto coa expropiación, e nese segundo semestre, por lo tanto, en 2025, cara a finais, estaremos en obra xa esa segundo treito que nos vai a traer a autovía, a ansiada autovía, esa vía de comunicación, esa arteria, esa vía de oportunidades que nos vai a dar conectarnos con a vía de alta capacidade de forma gratuita, coa capital de Galicia, con un aeroporto, digamos, que vai a ser ese balón de oxígeno necesario para poñer a estrada no centro das comunicacións, para poñer a estrada como esa vila necesaria do centro de Galicia, das importantes por poboación, das importantes por categoría, e, por lo tanto, isto demostrou a Xunta de Galicia poñendo preto de 30 millóns de euros con tipificacións concretas para o Concello da Estrada. Por lo tanto, en comunicación será un dos eixos estratégicos que explicábamos como unha prioridade para este goberno, e agradecemos moito á Xunta de Galicia que directamente apostara por esta autovía e apostara unha inversión moi importante para que chega ao mesmo corazón do Concello das Estradas hacia o Rollo, ao pé do polígono industrial de Toledo, e tamén ao pé do casco urbano e no corazón do propio municipio. Decíamos que as vías de comunicación son moi importantes, pero tamén a Xunta de Galicia está traballando en dous aspectos fundamentais. O seguinte é a vivenda. Onte, precisamente, enviamos a documentación que nos requeriu o Instituto Galego de Vivenda e Solo. A primeira reunión que tivemos como alcalde da Xunta de Galicia foi coa conselleira María Martínez, titular tanto de infraestructuras como tamén de vivenda, para trasladarlle a importancia para o Concello da Estrada, un concello que do interior, como todos os demais, que perden poboación, e que queremos facer unha aposta pola vivenda, tanto xa fixemos construindo os alicerces do que é a expansión da vivenda, tendo un plan xeral, pero poñendo a iniciativa pública tamén, además de facilidades para a iniciativa privada. Pero entendemos que o contexto da iniciativa privada, é máis difícil, pero nós queremos, dende o Concello, poñer a disposición os recursos que temos. E o plan xeral permitiunos facer desenvolvementos urbanísticos e crear solo. Falábamos do solo que creamos para a zona de servicios, para edificios públicos, e agora adquirimos ou revertiunos solo de desenvolvementos privados, como é o R06, e do froito do aproveitamento urbanístico dese desenvolvemento privado, coñecido por todos como a zona do Mercadona, temos unha parcela de VPO, vivenda de protección oficial, para uso residencial, 3 plantas máis baixo cuberta, iso que di a ordenanza, e son un total de 1.500 metros cuadrados, dun aproveitamento do 60% de esas 4 plantas de posibilidade de construcción, e, por lo tanto, eso ten unha edificabilidade grande que queremos poñer a disposición da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia recibiu, entendeu esta necesidade para un Concello de Interior como Concello da Estrada, e, polo tanto, aceptou esta proposta, nos pediu unha serie de información, o cal onte enviamos tanto de posibilidades urbanísticas como de 2 compromisos concretos que levaremos a pleno nas vindeiras semanas. O primeiro deles é co compromiso da bonificación, de que o ICE, ese imposto pola edificación, se vai a bonificar, e, polo tanto, o Concello, además de poñer a disposición os terreos,
non vai a cobrar ningún tipo de imposto por a construcción dese edificio social, de vivenda. E o segundo das apostas é a materialización da cesión desta parcela de forma gratuita para este Instituto Galego de Vivenda Solo, que é o organismo da Xunta de Galicia que ten a competencia, que é a Administración Autonómica que ten a competencia en vivenda, e a Administración local o único que podemos facer é, volvendo a falar da colaboración, é entregar, poñer a disposición os recursos que temos para que entre as dúas administracións pues, podamos ter moi pronto pues, que sexa unha realidade a construcción deste bloque de edificios en esta parcela que agora é municipal, que moi pronto será deste Instituto Galego de Vivenda Solo para facer realidade esta aposta importante. Si falábamos de comunicacións, se falábamos de vivenda, a terceira das patas importantes que tamén a Xunta de Galicia aposta por ela é o polígono industrial o de Toedo. E onte, pois, saleu a exposición pois, o informe final de evaluación medioambiental local, pois, tanto pola Dirección Xeral de Urbanismo como polo Instituto de Estudos do Territorio, como pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, pola AXI, pola sección da estrada que pasa por diante e por Aguas de Galicia, pois todo o informe favorable, por lo tanto, xa pasamos, tendo redactado o plan de estruturante de ordenación de solo industrial e tamén estando en redacción ese proxecto de urbanización, pasamos un dos trámites importantes que é a avaliación ambiental estratégica e, polo tanto, bueno, pues van avanzando esas xestións, van avanzando as xestións con este importante fito a nivel de oportunidades laborais que tamén pues, fai asentar a estrada como esa vila ben comunicada, esa vila que aposta tamén por zona residencial e tamén como zona de oportunidades de empregabilidade, como esa zona de recursos para futuras empresas que se asenten, con máis de 150 metros cadrados de despliegue, por lo tanto, é duplicar, máis de duplicar a superficie que existe agora mesmo de polígono industrial en Toledo. É unha pues, aposta importante que pasados, bueno, que estamos, pasados os trámites burocráticos, pues agardemos de que moi pronto pues, teñamos ese proxecto de urbanización e se fagan os trámites urbanísticos pertinentes para directamente pues, a pasar á parte de constructiva desta urbanización con esta creación destas parcelas en solo urbano industrial que van a duplicar as posibilidades de construcción de infraestructuras de naves, de empresas do noso campo. Por lo tanto, son nada máis nada menos que 30 millóns de euros tipificados para a estrada, situándonos como a envexa dos concellos de Galicia, como Concello de Galicia con máis inversión directa tipificada, materializada, con destino xa dende a origen o Concello da Estrada. Alfonso Rueda cree na estrada, xa o demostrou bueno, pues, de forma visible dende que nos levou o noso alcalde, cree na estrada e cree nos proxectos que están na estrada, cree nos estradenses e, por lo tanto, bueno, pues, está moi ben decir que se cree na estrada, como outras administracións, prometer cousas para a estrada, pero fundamental en este momento é pois, apostar, os recursos son escasos, Galicia é moi grande, pero a estrada ten moitas necesidades históricas e temos un momento no cal pues, está materializando, apostando directamente con prazos concretos, con cantidades moi importantes concretas e con proxectos reais necesarios que van a convertir pues, esa necesaria transformación na estrada que tanto agardamos e que moi pronto vamos a ter, con este compromiso real. Este era o primeiro dos temas, traio varios. Sí, non sei se tedes alguna pregunta sobre este tema. Sí. Importante a vivenda. Entendemos que unha vez que se para ese acordo hai un compromiso por parte da Consellería. Aproximadamente cantas vivendas A ver, conto vos así un pouco que ademais temos unha circunstancia que lle comentaba a conselleira que máis alá da compromiso que poida ter o Concello de entregar unha parcela xusto ao lado da nosa parcela, como sabedes, bueno, pues ali existía en ese R06 unha parte traseira das vivendas da zona residencial que xa eran vivendas de VPO, ese gran bloque de edificios que
E aí, pois, entrou no desenvolvemento urbanístico pois, unha parte do terreo que era xa do IGUS, e de feito na xunta de compensación estaba o IGUS, o Instituto Galego de Vivenda Solo, como parte tamén por ser parte dos propietarios dos terreos que se puxeron en disposición de desenvolvemento urbanístico. Bueno, pois como propietario o IGUS tamén recibiu un aproveitamento urbanístico en outra parcela e estratégicamente os que fixeron ese plan de desenvolvemento urbano pois colocaron como Instituto Galego de Vivenda Solo como unha parte pública ao lado da nosa. Por lo tanto, a proposta do Concello da Estrada non solamente é entregar o que é de dominio público municipal, eses 1.500 metros, sino tamén é que, como está ao lado a parcela do IGUS, tamén entre dentro dese desenvolvemento pois, facendo unha suma de dúas parcelas con máis de 2.500 metros cadrados de parcela. A partir de aí daría coa ordenanza municipal, que foi outro dos informes que se lle mandaron, non solamente eses compromisos, sino tamén os informes técnicos do Departamento de Urbanismo e tamén a justificación da nosa propiedade da parcela, no cal pois, di as posibilidades que eu antes vos comentaba. O que se fai en este momento é que a proposta é esa superficie daría en torno a, dependendo da distribución que faga o proxecto das vivendas, entre 50 e 60 vivendas, que é pois, unha cantidade pois, importante no momento no que se xunten as dúas parcelas. Por tanto, unha vez que sexa do IGUS, a nosa municipal, e máis a que teñen eles, pois a proposta é que sexa unha agrupación das parcelas e que o proxecto inclúa. Esa é a proposta que se falou coa Conselleira. Máis preguntas? Só por corroborar o dato que dixetes a autovía, dixetes que no primeiro tramo estaría no primeiro semestre en licitación, no segundo Para iso é a cantidade, xa digo, ese segundo tramo costará en torno a 33 millóns de euros, do cal xa pon a disposición pois, a Xunta de Galicia un total de 23,1 millón de euros, unha parte moi importante da execución dese segundo tramo, ademais da importancia que ten ao avance das obras no primeiro tramo. Por tanto, esta autovía, para continuar o seu avance, pois ten esa. Ben, se vos parece, pasamos a outra parte desta exposición, que era, bueno, pues recordarlle pois, aos veciños da Estrada que temos a disposición pois, co Departamento de Medicina Preventiva e Saúde Pública da Universidade de Santiago, xunto co catedrático Alberto Ruano, pois esa colaboración para realizar un estudo en doble sentido. O estudo o que busca é non solamente darlle información a cada unha das persoas que residen no noso concello e que teñen unha vivenda. O obxectivo das vivendas son vivendas de planta baixa, vivendas unifamiliares ou primeiros pisos no casco urbano, é dicir, zona residencial máis próxima á codia terrestre, que é pois, donde fanse as emisións máis, bueno, pois, máis reales. Entonces, pois, simplemente recordarlle que temos un total de 100 medicións que poden acollerse e que se fai que se solicita a través dunha instancia, tanto por sede electrónica ao Concello da Estrada, dirixida ao Departamento de Sanidade e Turismo, como tamén aquí na sede do Concello, no registro do Concello, solicitando pois, a posibilidade de exposición de algunhas das vivendas de algúns dos particulares, e temos un total, un registro de 60 solicitudes e quedanos un total de 40 máis que temos de plazo hasta o día 31 deste mes, e, por tanto, animar aos veciños deste Concello a que os empadronados neste Concello teñen esa posibilidade de servicio. Vanlle dar un sobre a súa información despois da análise da medición no tempo que estea o aparato que facilita a Universidade de Santiago, un sobre coa información concreta do estado da súa vivenda. Ese é un sobre confidencial e eses datos de forma confidencial vanse tratar de forma global para facer un estudio que queremos desde o Concello da Estrada, pois ter os datos concretos dispersos de todo o noso territorio para facer unha media tanto como por distribución. Esperemos que teñamos datos de toda a superficie do Concello. Xa temos datos dunhas medicións que se fixeron anteriormente, pero queremos completalas con estas 100 oportunidades que teñemos a disposición dos vecinos. Por tanto, temos 60 xa solicitudes, quedan os 40 e ainda nos queda plazo, por tanto, queremos recordalo. E tamén, pois
Concello como tamén para outros edificios sedes da nosa institución, como é pois, o edificio de emerxencias, o edificio da Policía Municipal ou outros edificios que, bueno, pues, que requiramos desa comprobación, que tamén está a disposición da institución municipal, pois este tipo de medidas. Non sei se hai unha pregunta tamén por ese tema. É gratuito, non? É gratuito. E para outro dos temas onde vou dar unha nota que me pasaron, que é por fondos europeos, que é transformación digital e modernización das administracións das entidades locais no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Bueno, pues aquí explica un pouquinho no que ten que ver cos fondos europeos, os dous proxectos que se fixeron. Un deles é a adquisición de 15 postos de traballo inteligentes e instalación dun sistema de grabación e retransmisión, bueno, no salón de plenos, o sistema de videoacta, e a outra é algo de participación cidadá, carpeta cidadá na página do Concello, que veu con, digamos que foi unha aposta do Ministerio estaban financiados con fondos da Unión Europea, con fondos directamente coas entidades locais, e pois, o Concello da Estrada recibiu dúas subvencións, unha de 54.185.000 euros para a instalación desa videoacta e da retransmisión dos plenos, e tamén pois, esa carpeta cidadá da página do Concello recibiu unha subvención de 75.198,90 euros. Portanto, bueno, son dúas subvencións que nos gusta tamén poñer en valor, que recibimos como parte da área de participación cidadá, e o que busca ter esta administración local pois, o máis transparente, máis aberta aos cidadáns, e, bueno, pois, con unha páxina máis completa para relacionarse directamente co Concello de forma máis cómoda e participativa, como tamén eses plenos como ese órgano pois, importante do Concello, no cal están reunidos todos os representantes do municipio estradense e toman as decisións máis importantes. Pois, bueno, pois, son máis cercanas, porque pode a xente seguilas dende a súa calquer punto, pois, con ese sistema de videoacta, que ademais se gravan e que se poden ver non solamente en directo, senón tamén en calquer momento. Bueno, non sei se hai alguma pregunta. ¿Se puede dar un apuntito? Veña. No, Málaga. Sí, Un algo camión así. rompió la línea de sede justo en la salida de donde está la zona de Pontareas, y estamos sin servicio de red en varios sitios. Uno de ellos, por ejemplo, el Viva. Si hai unha avería importante, unha avería que a ruptura do material pois fai que haxa que conseguir un material moi concreto, hasta non os técnicos da Estrada Digital fixeron todo o posible, pero hasta non somos capaces pois, de recibir o material necesario para facer a reparación. Aquí hai bastantes edificios públicos con ese problema. Está a zona do Novo Mercado, a Policía Municipal, non hai risco de comunicación coa Policía Municipal. O servicio telefónico funciona, eles sí que teñen un problema co abastecemento da rede, pero sí que o servicio telefónico, a relación coa institución non está paralizada. E tamén, bueno, pues outros edificios son antenas que tamén afecta a particulares, por lo tanto, entender de que sí que afecta a bastantes antenas e a bastantes edificios públicos, porque rompeu dende digamos, na rede troncal. E, bueno, pues, onte, pues, eso foi onte ás 8 da tarde, un camión, pois, levou por diante, pois, a instalación de varias instalacións, entre elas, pois, tamén esa fibra, esa rede troncal de fibra, e os técnicos da Estrada Digital estuveron onte hasta altas horas, pois, intentando buscar unha solución. Hoxe facendo xestións pola mañán para intentar buscar o material para o cambio pois, desa rede troncal e volver a retomar pois, o servicio o antes posible. Bueno, pois agora a mediodía nos daban información de que eso non foi posible porque todos os recursos humanos que podíamos ter pois fixeron a disposición con todas as vontades, o cal hai que agradecer pois, estes técnicos da Estrada Digital pois, que si o fixeron, pero que pois, temos que pasar este fin de semana e que se poñerán a traballar cunha obra grande, porque hai que cambiar
municipais siguen funcionando, sobre todo importante decir que a Policía Municipal, pues, na que están sin rede, pues están traballando nos turnos habituais coa telefonía en pleno rendemento e que, bueno, pues, os particulares, pues efectivamente, pues é unha alimentación que chega a antenas que, pues sí que afectou a unha zona, bueno, pues, a zona aquí do casco urbano. Está identificado o camión vai a pagar polos danos. Porque desplazouse a Policía Municipal a levantar un parte dos danos e, evidentemente, pois, nós o que temos é que poñer a disposición os recursos o máis rápido posible para que esta afección pues, se recupere canto antes, pero bueno, vai a salirnos de forma gratuita porque o seguro do camión pois, está identificado ali, desplazouse a patrulla da Policía Municipal para tomar acta do que ali pasou e a partir de aí pues, facer a reclamación correspondiente. É aérea, entonces, non? Sí. E como fixo o camión, sabes? Pois enganchou e seguiu para diante e tirou hasta que rompeu. Arrancou. Bueno. E por onde iba pola... Ia por, creo que é por Bonito Vigo, ao lado do conservatorio. Sí, tirou, pero non sei de que maneira. Enganchou con algo e tirou. Despois de arrancou. Como están los cables algunos enlazados en el mismo sitio, claro, al tirar por uno, viene todo el resto. Nos falamos do noso, que é a estrada digital, pero creo que había máis cables, Sí, había máis. Levou máis caro. Sí, levou máis cables. Claro, están todos metidos en un sitio para enganchou. Enganchou. Pero bueno, accidentes. Son accidentes, ten arreglo, non pasou nada, non se lastimou nadie. É certo que, bueno, pues que a xente sepa, saiba que se fixo todo o posible, xa desde o momento do accidente, tanto por identificación do autor dos feitos, como tamén para intentar solucionar, reparar o máximo antes posible. Non vai ser rápido. O lunes non vai quedar arreglado. E ainda por encima nos colleu un fin de semana. Disculpas pola nosa parte, ainda así poniendo a disposición por todos os medios. Bueno, pois non sei se hai máis preguntas. Teñen cara de alegres porque levaron un montón de temas. Home, hoxe pasar o fin de semana non está mal, Está mal. Estamos tendo unha costumbre, non sei se vou mal, de traballar e facer roda de prensa o sábado. Vamos a ver, de traballar, non. No, de traballar traballamos todos os días, pero de facer, de dar rodas de prensa o sábado. A ver, non estaba nada. No meu caso, o fin de semana non. Non sei se a semana que ven. A semana que ven, se facedes algo, poñen para gravar. Bueno, no paro, tocoulle esta semana. Bueno, pues moi ben, son temas que van xurdindo en determinados momentos e intentaremos, bueno, pues explicalos no momento no que van xurdindo. Creíamos que era importante pues, explicar determinados temas. Bueno, aquí están. Hai máis, verdad? Van Sí, xurdindo. yo polas semanas convocaré porque é unha solución importante para e el miércoles debo la aprobación de la comisión. Bueno, aí fará Pero Mario bueno, unha roda de prefiero, prensa. sí, prefiero tener los datos de la subvención porque quiero comparar, hay una solución importante, hay compromisos importantes, mejorar las horas de atención en verá hasta lo máximo. Estamos a 20 horas y vamos a pasar a 35, a la jornada laboral completa. Pero bueno, quiero verlo bien para dar los datos correctos. Pero bueno, convocaremos el martes. Para a semana que ven teremos esa roda de prensa de servicios sociais, con esa aposta apostando por atención temperá, con esa aposta de máis recursos públicos que recibimos tamén de outras administracións como a Xunta de Galicia. Los presupuestos vamos a subir. Aí está. E despois estamos traballando tamén na elaboración dos orzamentos, que tamén, unha vez que teñamos ese borrador de orzamentos, que irá a debate en comisión informativa e tamén en pleno, aprobación, pues tamén explicaremos un pouco pues, esas novedades que vai a traer o orzamento norte. Temos para a semana que ven, bueno, pues diferentes comisións que están convocadas, creo que son un total de 3. Sí, está promoción económica, la mía y algo de Hacienda, ¿no? Pero eu creo que tamén iso compensa para tamén a roda de prensa concreta para explicar un pouco detalles das modalidades.
zona na que estean. Antigamente había unha zona A, unha zona B, unha zona C e despois unha zona rural, había 4 zonas nas que, bueno, pues, vamos a decir así, cada zona tiña un color distinto e unha tributación distinta. O que se fai é actualizar as zonas cas modificacións, ca realidade que ten o Concello da Estrada e o casco urbano, cunha zona peatonal e cunhas zonas máis ou menos como estaba antes distribuída. Por lo tanto, bueno, pues, hai unha zona a maiores, que é a zona peatonal, que é como se fora unha zona A+, e despois hai as outras zonas. Aí o que se fai é unha zonificación nova, que eso o que se quere aprobar levando a pleno é a nova zonificación e tamén a vinculación desa zonificación por diferentes ordenanzas que lle aplican, pues, tanto para terrazas como para obras, para ocupación de vía pública, como para diferentes. Pero sí que se vai a levarse en comisión, digamos, por lo tanto, bueno, pues vai haber unha diferentes axustes en ordenanzas, non son subidas de impostos, xa vos avanzo, nin de subida de tasas, son modificacións organizativas, tanto por necesidades do oral que nos pediron, actualizacións da realidade que temos no Concello, como tamén pues, para axustadas a diferentes cambios normativos, xa digo, tanto por promoción económica, porque vai a ordenanza de feiras, porque se actualiza a nova Lei de Mercado Interior de Galicia, que é do ano 2013, que xa non é nova, pero que o Concello tiña unha ordenanza anterior, e que en outras materias, como o lixo ou agua, se actualizan a nivel normativo, non se actualizan a nivel normativo. Por tanto, tamén hai que mandar esa mensaxe de que estamos un Concello que non vai a subir impostos, senón que estamos actualizando normativa e vinculación que nos fai a nivel pues, de xestións. Cambiar o nome de Calcio. No, bueno, eu creo que xa houve cambios bastantes, que iso dá para outra, A raíz de vinculación con eso. Vamos a comer, si, eso está ben que o contemos tamén. A ver, vos o outro día, ademais, publicabades moi fehacientemente os acordos que se fixeron, tanto un desde o ano 98, outro do ano 2006 e outro creo que é do ano 2009, pode ser. Bueno, son 3 acordos que se tomaron. O que pasa é que, bueno, esa é a clásica materialización da política de que está moi ben ter vontades, pero o que hai que poñer é os recursos necesarios para executar esas vontades. Isto é como que lexisla e crea unha norma e despois non adopta dos recursos necesarios para aplicala. No ano, e aquí pues, están diferentes gobernos, diferentes cores, os cales pues, tomaron acordos plenarios de cambios de rúas e crearon ya a sociedade no seu momento a dúbida de como se iban a chamar ou en que rúa iban a vivir, pero non puxeron a disposición, non fixeron as xestións concretas dos departamentos correspondentes, tanto que son dos departamentos de dúas institucións diferentes, un é o Departamento de Estadística do Concello da Estrada, que depende directamente do Departamento de Secretaría, xunto con o INE, o Instituto Nacional de Estadística, que é o órgano correspondente que ten que facer os cambios desa vontade que se aprobou por unanimidade no pleno deste Concello neses diferentes épocas, que se materialice no INE, no Instituto Nacional de Estadística, co cambio real. É certo que tan lentos foron que foron máis rápidas as señales que o cambio. Están en execución o cambio, van a recibir os propietarios, os residentes, os empadroados en todas esas rúas afectadas unha notificación tanto do Concello como do INE para que saiban de primeira man o estado no que está pois o cambio desa nomenclatura das rúas e na maioría delas é simplemente un cambio de rúa, de nome, e só hai dúas que hai que facer unha renumeración. Unha é na Avenida de América, que como sabedes a Avenida de América absorbe a rúa Capitán Bernal, polo tanto, Capitán Bernal, polos motivos obvios de que o acordo decía que cambiábase o nome, eliminábase ese nome porque formaba parte da ditadura, e que a Avenida de América absorbía esa rúa, por lo tanto, hai que empezar co número 1 de Capitán Bernal, pasaría a ser o número 1 de Avenida de América, e isto arrastra de que hoxe onde empeza a Avenida de América
vai a levar un número superior pola acumulación que ten de números de Capitán Bernal. Por lo tanto, será dende a Praza de Galicia teremos a Rúa Peregrina, teremos Praza do Mercado, que tamén é simplemente un cambio de nome, porque a día de hoxe ainda sigue sendo Praza de Martínez Anido, ainda que popularmente ou institucionalmente xa fomos utilizando moito o nome de Praza do Mercado, e seguidamente pues, eliminarase esa rúa intermedia que é Capitán Bernal para ser xa a Avenida de América hasta a finalización e o entronque con esta Avenida Benito Vigo. Por tanto, bueno, pues aí hai unha renumeración e os números que hoxe ten a Avenida de América pues van a ser os números máis altos por acumulación dos números de habitantes. Tamén está pois outro reaxuste pois no que era que chamaban a Estrada Vinseiro, que é a carretera vella que unía con a provincial que unía precisamente coa parroquia de Vinseiro coa única rúa que existía no seu momento que cruzaba a estrada que era Fernando Conde antes de que existira a Avenida Benito Vigo. Por lo tanto, bueno, pues ese tramo que se chamaba Estrada Vinseiro pues vai se chamar Rúa da Costa tamén hai unha renumeración desa cosa, pola distribución desa rúa. As demais rúas non teñen renumeración, son simplemente cambios directos de nome, de cromo, de nome, e os nombres non os fixen aquí, se queredes vamos a buscar e digo vos cales son exactamente as rúas que cambian. Sí, non traía nada para todo. No, pues no, te acabé con otro mensaje. Explico vos cales son exactamente. Rúa da Costa. Rúa da Costa. Está Armilla, no, el Altón. Por la parte de atrás de las blancas. Fernando Conde a la Avenida Benito Vigo. Ese camino pequeno que hai. Pero Capitán Bernal, en las señales que introducían. Sí. Está a Padrón, que pone a señal de Praza do Mercado. Sí, donde está el TNT hay una señal que sí, es que a mí me llamó mi tío urbano ayer, a ver, que nosotros nos somos una plaza. Yo no sé de qué me estás hablando. Vamos a ver. Todo lo vea, güey. Todas as obras hai O 8 de maio de 2006 acordáranse as seguintes cambios. A Rúa Capitán Bernal integrará a actual Avenida de América. A Praza de Martínez Anido denominarase Praza do Mercado. Sí, Bueno, acaba de ver. Luego si queréis la lleváis. A Estrada Vinseiro denominarase Rúa a Costa. A Rúa 35 denominarase Rúa Virxinia Pereira, no canto da Rúa Vedelle proposta pola Comisión de Expertos debido a que tendo en conta que na fonte se atopa a Ruela Vedelle podería provocarse confusión dado que non existe como tal entonces, bueno, si que se hace a Ruela Vedelle é pois unha pequeniña rúa que vai cando baixamos por Serafín Pazo nos últimos números á dereita que é máis peatonal que non é para mí. A Rúa 24, que é a que subía cara á igrexa, denominarase Rúa Catro Camiños. A segunda travesía a Avenida Fernando Conde denominarase Rúa Pozo do Barro. A Rúa T denominarase Camiño dos Ramos. Terceira travesía a Avenida de América, que é a rúa aquí de Rocío, denominarase Rúa Pintor Maside. Aí tamén de Rúa. Bueno, pues Rúa Pintor Maside, parece ser que esta familia Maside pues eran de ali. Sí, viven allá abaixo. Hasta el cruce de la floristería, tienen allí la casa. Bueno, E no seu, Bueno, eso está en la no seu día, pues este comité de expertos determinou que querían poñer en valor esta figura estradense e que siga a familia residindo ali e esa terceira travesía de América pues recibe ese nome. A Rúa da Piscina, que une a Rúa da Cultura coa Rúa do Moble, denominada Rúa das Ciencias. A Rúa dos Estudantes, coñecida así provisionalmente, que une a Rúa da Cultura coa Rúa Irmandade Galega de Caracas, denominarase Rúa dos Estudantes definitivamente. E tramo entre a Rúa García Barros e a
acordo que se tomara por un comité de expertos. Aquí non entramos a xulgar o acordo anterior, simplemente que se está facendo é aplicar o acordo e a disposición os medios e a interlocución necesaria para materializar. E despois hai outro acordo que é do ano 2002, que é a denominación da rúa Travesía da Avenida da América como Rúa Bernardo Rodríguez Ribeiro. Ese é outro acordo do ano 2002 e despois, no ano 2011, nomeamento de fillos predilectos do Concello da Estrada con designación de rúas a don Alfonso Varela Durán e don Olimpio Arca Carnas, que estas xa se materializaran precisamente, pois foron as dúas no ano 2011, o 21 de marzo, as dúas que estaban cambiadas. As últimas foron as primeiras. Como los ruidos de los árboles. Onde Bernardo Rodríguez tamén estaba o cartel posto. Sí, eu creo que estaba o cartel posto para a foto, pero non estaban postas as cambios no INE. Por lo tanto, aquí o que se De todas inició estas, ninguna estaba ninguna estaba, non. Estaba posto o cartel, entón estaba máis materializado, pero as notificacións siguen chegando ás particulares como as rúas antigas. Aquí, xa digo, pois están os cambios en Olimpio Arca Caldas e don Alfonso Varela Durán. Nese acordo, Aí se fixo, dices. no, aquí fíxose o cambio a señal e a foto. Ah, No Además do fondo, pleno. pero no el fondo. Pero o Xa. fondo do cambio na dirección, non. Porque a nivel postal, as Seguían cartas chegando seguían chegando a dirección anterior. Sí, pero non se hicieron cuadro na edición para poner as mesas antiguas, non é? Claro, porque es que non existe. No existe. E a rúa, os eventos todos que decíamos que eran na Praza do Mercado seguían sendo na Praza de Martín Miñanés. Aquí te la copia, pero yo no Sí, lo y veo. también quítale la copia también a esto. ¿Cuántas copias? ¿Dos? Tres. E entón agora que pasa? Que ides falar con Ilio? No, xa se interlocutou co INE, xa está, xa se lle enviaron os acordos certificados por Secretaría, os acordos atemporales, por tanto, do ano 2002, do 2006 a 2011, e con eses acordos, pois, o que se pretende é que se materialicen os cartos as direccións novas no INE e que tamén se vai a contar cos residentes porque se lle vai a notificar para que sexan coñecedores do todo o transcurso deste cambio, para que sexan coñecedores, porque ao final tamén, bueno, pues eu creo que tamén non se fixo os diferentes responsables non o fixeron antes porque bueno, pues provocamos un trastorno para os residentes en esas rúas, porque ao final, pois, dende a dirección que teñen para a súa sede fiscal, tanto do DNI como outras institucións, como sobre todo eso e outras trastornos que se pode provocar polos cambios de nombres ou de números, pois fai que tanto para os profesionais que traballan buscando as direccións como para os propios residentes, pois sexa un trastorno que sempre ten un desgaste. Por tanto, pero non, bueno, nós aquí neste momento, unha vez que se fixo o cambio da sinaléctrica, pois entendemos de que pois, non se fai un cambio de sinaléctrica todos os días. Por tanto, temos que facer un cambio de sinaléctrica adaptado aos acordos que tomaron os corporacións anteriores, que ademais foron pois, por maiorías e por unanimidades, e que entendemos de que o comité de expertos que buscaron uns nombres e que aprobaron a sede deste Concello, pois, que hai que executar e cambiar e actualizar pois, esa zonificación. A maiores deso, estaba esa ordenanza de zonificación que traballou o Departamento de Promoción Económica pues, elaborando, autorizando pues, esa zonificación de forma planimétrica máis que por nombres de rúas, porque eso non vai a sufrir de que se cambien os nombres das rúas, sino a distribución actual do Concello da Estrada, que non afecta a isto que dicimos do INE, nin as direccións, pero sí que afecta a nivel de, bueno, pues de ordenanzas e de aplicación de ordenanzas. E isto como vai? O sea, vos mandádesle ao INE. O INE, entonces, pon que é o nome oficial, notifícase aos residentes e despois son os residentes, unha vez que sexa oficial, os que se teñen que encargar, obviamente, de avisar de, non sei, De o facer os banco, cambios, todos, ao banco, ás institucións público-privadas e tamén a cambiar o seu DNI. É un coñazo, pero primeiro tens que recibir unha carta de que xa é oficial, ou xa podes facer agora. No. De momento non é oficial. Bueno, os residentes, claro, que estén tranquilos hasta que non lle chegue unha carta De que lle diga que... momento están
están como máis que estaban. ver, máis que ver, O letreiro é dicir, Os este letreiros proceso... xa viron e xa empezaron a dar tal, por iso Ah, pregunto. estaban preguntando, Porque nós se tamén podemos explicar. É normal que non queiran, é que o problema é para que o cambiaron antes. Claro, por eso, por eso. Entonces, tranquilidad hasta que llegue a Xusto. casa. A mensaxe é tranquilidade hasta que chega a casa. Claro, aí Que é unha revulsivo e unha molestia para todos, totalmente. O alcalde xa é o primeiro que é un marrón que necesita. pero bueno, al final hai que A ver, cumplir os acordos plenares. está un acordo aprobado desde hai anos, por aí. 20 años, en 2002 me dirás, Sí, hai algún que lea máis de Tiña 20 que anos. facerse, porque aparte por unanimidade, cando tal, que as voltas quedaron por foi iglesia e cosas. As discusións que tiveran entre os eruditos, tal. Eruditos que fixeran, pues que al final E non agora foron para nada. máis. ya no los ven ni cumplidos. No, Efectivamente, estamos falando do Olimpia, que se xa non lo veo. Olimpia que foi un dos capitanes Con da Sobalera comisión. y mucha gente también. Por eso decía yo el deporte, O nome ya sí, pero metidos en estaba ahí, na nada comisión de para E foi os que cambiaron a maior parte dos nomes. Sí, na comisión, do 2006, pero a calle non a puxo. Ele non se puxo a No, calle. no, ese no, nome. no existió. Ah, existiu. é decir, un nombramiento de calle. Él y Sobalera también. Las elecciones, pues las elecciones votas por sí, Sí, ¿no? que Olimpia decía, esta era calle de Cine Pereira, no me acuerdo, por supuesto de calle. Que decía que no era las turnas, que la calle de Cine Pereira tenía que continuar con la calle de Pereira. Bueno, ahora está repartido. Me acuerdo de una anécdota de que uno quería una avenida. Sí, pero... Ay, sí.